En Santiago, pero non en calqueira lugar. Nacín no Extrarradio, nacín á beira do río Sar, na Ponte Pedriña. Sempre digo que son de Ponte Pedriña. Nacín nun río e ora vivo noutro, non? E entonces os bairros tiñan moita entidade, pero non formaban parte da cidade. Incluso falando, nos decíamos, imos ao pueblo. E iso de ir ao pueblo marcaba non só que ibas a un espazo diferente, sino que incluso cando éramos pequenos, moi pequena, era eu, te vestían de xeito diferente, non? Polo tanto, eso marcaba moito a vida compostelana. Entón, eu o que me lembro así, a partir de vivencias, que meus irmáns lembran máis, pero eu lembro así, desde que fun ao cole, lembro un Santiago moi oscuro, eu non sei se era que chovía moito máis que agora, ou que estaba cheo de curas que vestían de negro, e de monxas, un Santiago moi oscuro, moi clasista, terriblemente clasista, que segregaba moito as persoas, e un Santiago, evidentemente, unha Compostela moi rural. Non só polo meu barrio, que tiña aquela simbiose de urbano e rural, sino porque a cidade tamén o era incluso no pueblo, na súa vida, nos seus costumes. Entonces, esa era Compostela, e logo unha Compostela terriblemente eclesiástica. A Igrexa, eu ainda non tiña conciencia política, estamos falando da nenez, pero que era a vida religiosa naquele momento, a Igrexa, todo, marcaba a vida, aparte de que na nenez, maioritariamente, íbamos a colexios religiosos, entonces, eso marcaba completamente a vida, incluso as festas religiosas marcaban tamén os ritmos da vida, non? Inda que no meu barrio tamén, todo o mundo do verao, inverno, do traballo no campo, das lavandeiras que lavaban no río, pero é verdad que era unha Compostela, bueno, que por sorte, seguramente aínda algo queda, pero se nota moitísimo menos porque a libertad, a democracia e a convivencia borraron todo eso. Mellor non lembrala. Na Ponte Pedriña, entonces na Ponte Pedriña, eu coido que había, o sea, as propias vivencias te daban un sentimento de clase. Tú sabías que residías nun sitio onde o traballo e as clases traballadoras marcaban a vida. Incluso as mulleres con fillos de nai solteira, as extraperlistas do café, as lavandeiras, e iso marcoume, sobre todo se temos en conta que eu estudiei nun colexio, a Compañía de María, terriblemente clasista, onde incluso nos segregaban física e psíquicamente pola nosa condición social. Entonces, eso de unha maneira irracional te marcaba a vida, non? E logo sí que recordo ter un sentimento de que eu pertenecía a un territorio diferente. A racionalización ideolóxica veu despois, pero sí que era unha cuestión casi vital, casi física, de que efectivamente vivía nun territorio e nun país que era diferente. E logo sí que recordo, pois, aínda relativamente nova, con 15 a 16 anos, a miña vida estuvo moi marcada pola parroquia do Castiñeiriño. Ali había un cura que eu fun catequista, bueno, todas estas cousas de cristianos progresistas. E entonces ali Antonio Vilasó xa marcaba naquel momento líneas de galeguismo, entonces seguramente eso configurou todo o meu universo e fixo que xa desde sexto e preu, que daquela era sexto e preu, e logo xa cando entrei na universidade, pois digamos a miña rebeldía, todo aquilo que vivía fora con un sentimento de clase, de muller, tamén é curioso, mas tamén un sentimento de Galiza, sin máis, moi xenérico. E logo xa na librería González, e sobre todo no Xudeo, que era unha librería que estaba na Rúa do Vilar, que era onde podíamos comprar obras clandestinas na trastenda que tiña, pois xa ali, con aquela ansia que tiñamos de saber, tuven acceso a libros. Incluso lembro que na casa había moi poucos libros, pero debían de estar as poesías de Rosalía, que xa facían que esa vivencia se canalizara, polo menos intelectualmente, en lecturas.
E logo, despois, por unha serie de confluencias, xa na facultad, digamos, que a xente ca que me relacionei e que me marcou políticamente era toda nacionalista. Inda que logo evoluiu por outros campos, pero naquel momento era nacionalista. Eu non caín na órbita do PC, por chamar de alguna maneira, senón que caín máis ben na órbita do nacionalismo. E entón, bueno, pois eso xa despois se plasmou políticamente en lecturas e todo eso. E militancia clandestina, pero xa en unha certa militancia. Coñezo que eu me fun a Francia porque me namorei dun rapaz que se tiña que exilar e me fun con el. O sea, é así, eu non tiña medo, era clandestina, pero non tiña pendiente ningunha causa policial que me perseguira, non? Quería marchar de Santiago e se ademais estaba enamorada, pois mira, se xuntaron todos os elementos positivos para facelo. E eu creo que a gran sorte foi chegar a Toulouse. Eso sí que foi a gran sorte. Porque Toulouse, en primeiro lugar, viviu os coletazos do maio 68, que non é pouco isto, non? E iso me fixo descubrir o ecoloxismo, o situacionismo, o feminismo, bueno, todo un mundo. En segundo lugar, en Toulouse había 70.000 exiliados. Estaba o goberno republicano e estaba todo o mundo de exilio do que eu non tiña nin idea, porque aquí en Galicia eso só era terror e silencio. E ademais, por primeira vez na miña vida e con 21 anos fun libre. Podía facer o que quixera. Entón, todo eso, evidentemente, produxe unha eclosión de tal calibre, o que se une outro feito, e é verdad que cando estás fora de Galiza, este país se te produce un Big Bang terrorífico, porque cando estás fora, botas de menos o que deixaches e miras pa el con outros ollos. E iso afondou máis aínda políticamente, aparte de que é verdad que no núcleo de Toulouse, que nos fomos, e nas nosas conexións con París, xa estamos falando naquel momento dunha clandestina nacionalista, porque era xente vinculada ao PEGA. Inda que eu nunca militei na UPEGA, pero era xente vinculada ao PEGA. Entón, bueno, pois xa aquelo era todo o mundo nacionalista e, ademais, isto tamén me permitiu conocer, porque tiña en relación o exilio americano, non? O exilio de América. Entón, bueno, pois todo eso, eu digo que en gran parte son como son, por aqueles 5 anos e medios que viven en Toulouse, aparte de que me permitiu estudiar nunha universidade onde gran parte dos profes eran hispanistas, e iso me conectou con un mundo, bueno, sempre digo que foi unha sorte caer naquel mundo, naquela cidade rosa roxa, Toulouse é rouge, porque é unha cidade toda de ladrillo, pero unha cidade que estaba chea de xente naquel momento na que eclosionaba liberdade, democracia e transformación social. En Galiza xa hai investigacións, instrumentos para poder facer da historia, que é unha ciencia, un relato acaído o que ocurriu realmente no país, en Galiza. E non se está a facer. Nós, digo eu porque formaba parte dunha equipa, que traballamos moito en dúas cousas, na galización dos libros de texto, máis nos contidos, é dicir, nas dúas cousas, non? Tanto na cuestión de Galiza e o seu traxecto histórico, como no protagonismo que as mulleres tiveron nesa historia. É unha historia en femenino e en galego, que non é só unha cuestión de lingua, sino de contidos. Eu coido que, en primeiro lugar, porque non hai interés en que o profesorado se forme en todos eses coñecementos que se teñen que actualizar día a día, mas, por outro lado, en que non se dispoñen de materiales. Moitas veces esos materiales son máis voluntarismo do profesorado, que ten un compromiso científico e político no seu xeito de traballar, que unha posta a disposición de materiales e instrumentos suficientes para poder traballar co alumnado. O que sí é certo é que o podes facer, Se tú queres facelo, podes facer, e na miña trayectoria como historiadora, incluso agora, como voluntaria en Santiago, no que moita xente me pide que explique ou que faga roteiros, sí que é verdade que se poden contar as cousas como foron, porque senón o que estás é mentindo e traicionando incluso a túa capacidade intelectual e científica como persona responsable que tens que ser. O nacionalista galego, que eu encabezaba como candidata á alcaldía de Compostela, empezou tendo unha concelleira, que era eu,
logo pasou a ter 2 persoas e logo éramos 5. E foi nese momento cando entramos no grupo de goberno. En primeiro lugar, a mí me parece que é a miña opinión, a política municipal para min é a máis importante, non só como escola política, sino que te permite traballar ca xente a pé de obra. Entón, nese sentido, é dura porque tú estás traballando todos os días e todo o día, basta que salgas a tomar un café ás 12 da noite para que te diga mire, non é hora, pero podemos falar desta farola, ou mire... Entón, só colles lonxanía cando te vas, e además apagas o teléfono, non? Entón, nese sentido, ten ese elemento positivo e negativo, pero te permite un corpo a corpo que para min é fundamental, porque ao final o único que somos é cidadanía. En segundo lugar, eu sempre digo que a oposición, sempre o dixen, te permite aprender, e é verdad que tens que aprender, non? Pero se estás en contacto ca xente todos os días, se efectivamente a política é unha política de responsabilidade, teres unha máis, simplemente tens que decidir en momentos, gobernar te permite realmente transformar as cousas. Cando a través do Bloque nunca puden facer un programa de goberno máis completo porque a cidadanía nos dou a representación que nos deu. E sempre cogobernamos. E cando cogobernas, é como na vida familiar, tes que ceder, evidentemente, non? Tes que ceder. E eu me gabo que na miña época, entre 1991 e 2003, que foi o período que estuve no Concello, o 70% das decisións de pleno eran unitarias, é dicir, se tomaban por unanimidade. Na corporación, eso significaba moito tempo, moitas horas. Logo, cando o PSOE perdeu a maioría absoluta, democratizamos moitas instancias. Estamos a celebrar os 25 anos do consorcio. Cando o PSOE perdeu a maioría absoluta, os 3 grupos municipales entraron no consorcio, porque antes non podían entrar. E eu digo que a veces perder a maioría é sanísimo para a democracia, porque eso cambia moitas cousas. E cando gobernamos, en eses 4 anos, inda que hubo que pactar casi todo, se fixeron cousas moi importantes na cidade. Pode ser en políticas sociais, como toda a política de mulleres que a mí me tocou, porque era concelleira, non por outra cousa, o Consello Municipal de Mulleres, incluso a Casa de Mulleres, que se acaba de recuperar agora, e é unha alegría para as mulleres e para a cidade, non? Ou todo o que se avanzou en rehabilitación, ou mercar un edificio, como a Casa do Concello, e logo convertir en oficina de rehabilitación, é dicir, podía poñer un exemplo, cantidad de exemplos, non? Mirar polos barrios, facer políticas nos barrios, ver que a cidade non remata nas 21 hectáreas do casco e a cidade consolidada, senón 21 kilómetros, nos 220 kilómetros que ten a cidade de Santiago. É dicir, todo eso en 4 anos se pudo facer. E ademais, o Estatuto da Capitalidade por unanimidade no Concello e no Parlamento. É dicir, todo eso. Entón, eu coido que, efectivamente, gobernar con un programa e as rentes da xente é imprescindible porque te permite cambiar a vida da xente. Permítecho. E iso é moi importante. Pois son imensas. Pois eu podo lembrarme de hostelería no casco histórico, era unha loita permanente. Entre o día e a noite, o verán, o inverno, e Santiago era outro, non tiña a presión que ten neste momento, non? A Iglesia, eu creo que a Iglesia, hai que dicilo claramente, eu lembrome que naquel momento plantexaron a terceira desamortización, non? Fora así, porque de vez en cando tamén tens que provocar. Pero é verdad que en riba da mesa das cidades patrimonio naquel momento estaba unha negociación a nivel de Estado sobre o tema do IBI. Estaba en riba da mesa, como unha cuestión fiscal. Porque é verdad que, por exemplo, en Santiago, pero en moitas outras cidades, teñen hostelería ilegal, así hai que dicilo, hostelería ilegal, e ademais teñen actividades económicas que non pagan IBI. Por lo tanto, eso incluso que a propia normativa é ilegal, é dicir, o que hai que ter vontade é de que se aplique. E iso hai que dicilo, e logo teñen unha tendencia a querer ocupar os espacios públicos cas súas actividades, que xestiona os espacios públicos ao Concello non se lle pode permitir, e iso faise. E eu creo que hai outro aspecto que tamén é moi importante, que eu neste momento en Santiago voto de menos. Se collemos o consorcio, e fago memoria dos últimos 6 anos, a Iglesia leva consumido dos nosos impostos, é dicir, dos que pagamos a cidadanía, unha cifra que simplemente se colle a catedral, o arranxo de iglesias, máis o centro de peregrinos, que era un antigo asilo e que hoxe está privatizado para recibir a Xacobea, ou ese o documento do camiño,
estou falando dunha cifra que pode superar os 20 millóns de euros. Os 20 millóns de euros, non? Se perde un asilo, lle dan 2 millóns e non se lle pide a Iglesia nada a cambio. Bueno, pois, sin ir máis lonxe, Santa Clara e San Martiño Pinario deben de ter unha ocupación do 10 ou do 20%. Por que non se negocian actividades da cidade neses espacios? E que paguen en especies, que é o que teñen. Si se necesita neste momento, como Auga de Maio, un centro para persoas sin teito, que é imprescindible que se monte. Si é necesario ter espacios para as persoas maiores, un centro de día, porque non se pode negociar con todas esas fábricas de pedra que estamos rehabilitando, gastando o noso diñeiro sin pedirnos permiso e ainda por riba non teñen uso. Bueno, si algo saben da súa doctrina que fala de caridade e de responsabilidade cos demais, debían de ser os primeiros en plantexar estas temáticas directamente ao Concello. E se a comunidade non o fai, é o Concello que non ten que facer. Eu creo que o nacionalismo colleu unha deriva. O nacionalismo, a través do BNG naquele momento, no sentido de que era forza hexemónica, desde o goberno bipartito xa hubo, desde fora do propio goberno, moitas políticas cainitas. Porque eu creo que o goberno bipartito fixo cousas ben e outras mal, pero é verdad que a campaña máis dura contra el a hubo polo PP, pero hubo tamén desde as propias forzas nacionalistas, non? Entonces, nese momento o BNG entrou nunha deriva onde deixou de ser o proxecto común. O nacionalismo en Galiza ten que ser un proxecto común. E cando falo de proxecto común, inda que somos un país pequeno, é verdad que somos moi diverso, e as persoas somos todas diferentes. E esa diferencia ten que servirnos para convivir. Entón, ou se crea políticamente un proxecto común que contemple toda esa diversidade, ou o nacionalismo sempre vai estar, como está neste momento, en grupos diferenciados. Porque se non hai ese proxecto común, non é imposible traballar políticamente na mesma dirección. O que hai é que poñerse de acordo nun programa de traballo que teña por obxectivo este país, evidentemente, este país con dereitos democráticos, sociais, das persoas, do reparto da riqueza, é dicir, dos dereitos individuales e colectivos, todo eso, da defensa do territorio, do seu uso, todo eso ten que estar contemplado nun proxecto común. Entón, eso hai que sentarse a falalo e hai que construílo. E iso non quer dicir que exista unha única organización política. Non, non. Pode haber organizacións diferentes, pero que confluyan nese proxecto con respeto, con transparencia e con liberdade. Entón, eu neste momento, non vexo que se vaya por ese camiño. E eu creo que incluso hai puntos de encontro, pode haber puntos de encontro para políticas concretas, con segmentos progresistas que non señen nacionalistas, tamén o pode haber. Cando hai un plan de traballo, tú podes decir, como cando vas ao monte, hasta aquí chegamos, eu aquí ca mochila me quedo, vos seguides, e logo cando veixedes me recolledes. Bueno, pois isto en política tamén é así. Entón, eu coido que neste momento non vexo, porque hai que saber escoitar, moitísimo, hai que falar, hai que a veces ceder, e hai que facer. En vez de deixar de mirar, estamos encantados de coñecernos e nos miramos ao espello todos os días. Bueno, eso faz pola mañán, cando sales da ducha e se acabou. O resto do día sales á rúa, ali te atopas con todo o que hai a traballar. Porque o problema que ten neste momento Galiza é que pode desaparecer como país. Primeiro, porque demográficamente se está suicidando. E segundo, porque as políticas agresivas ou de abandono tan fortes que ten desde fai tempo poden facer que se vaya diluindo. Ningún país desaparece en 10 anos. Eu non o vou a ver. Pero con todos os ataques que está tendo, cambio climático, cuestións obxectivas, máis a falta de políticas activas que o defendan, o protexan e o sitúen no mundo, como estuvo en outras épocas, porque é verdad que un país que pode ter posibilidades, facer as cousas ben en Galicia é difícil, facelas mal é facilísimo e destruir ainda moito máis. Entón, ese é o camiño no que temos que ir. E eu creo que hai dous elementos fundamentais. Primeiro, que a nosa mocedade teña traballo, si quere, aquí, en condicións de dignidade e de salario. E, en segundo lugar, que a demografía se aborde como un tema común. Porque se non se aborda, sobre todo, cas mulleres,
e como un tema de igualdade, que xa se resolveu en outros espacios, nunca se vai a resolver. O resto son cantos ao sol e alboradas que non levan a ningún lado. Entonces, bueno, todo iso hai que facelo en silencio, sin aldaracas, e unha vez que te miras ao espello pola mañá, abandonar o espello. E eu creo que hai xente que está moi enamorada de si mesma e lle encanta verse todos os días.